día máis estamos no programa Diario de Entrevistas. Hoxe acompañan varios jornalistas para interesantes preguntas aos nosos invitados de hoxe que tamén ten que ver co enredo tradicional galego. Xa sabedes que podedes seguirnos en redes sociais, así que, sen máis preámbulos, comenzamos. Quen será os nosos invitados? Imos coñecelos. Bos días a todos. Hola, bos días. Hola. Na entrevista de hoxe temos o privilexio de entrevistar ás persoas clave do enredo de Ribeirão. Comenzamos polo Pucho, que empezará comentándonos de onde característica o enredo do Ribeirão. O enredo de Ribeirão, un enredo ancestral, celebrase en 5 parroquias do concello de Chintama, na provincia de Lugo. Nogueira, Vilaúxe, San Pedro, A Saína e Santiago da Riba. Hai que nos últimos anos limítase na zona de Santiago da Riba, onde acaba de pesar turísticas partes do mundo. Ben, continuamos co Volante, que nos vai contar as características deste personaxe. O certo é que Volante hai varios. Non só a persoa que se viste Volante. Nós, os Volantes, somos as persoas que acompañamos ao Pucho. Nós, os Volantes, imos vestidos cun traxe vermello e amarelo, como a bandeira de España. A cabeza levamos tapada con un paño vermello de flores. A máscara que recubrimos a cara está feita artesanalmente con papel de sinal prensado. E tamén levamos un pico con campanillas de cambio, que as que facemos soar fortemente cando sacamos. Dicías que os Volantes acompañan ao Pucho? Entón, que nos pode contar o Pucho sobre a súa persoaxe? O Pucho é como un volante que destaca por ter un complemento que sobresae e caracteriza o enredo de Ribeirão. Este complemento é o Pucho. Está feito con flores e fitas de cores, está colado con unha ou dúas bonecas e é símbolo da fertilidade. Tamén levamos un citi con campanillas as que facemos soar fortemente ao soltar sen parar. Vostedes alusión varias veces as campanillas? Que nos podedes contar delas? As campanillas que son do ganado colocamos nun cinto e levamos tanto os volantes como o Pucho, que neste caso represento eu. Unhas campanillas son macho e outras femias. Esta denominación débese ao son grave ou agudo que emite. A mellor combinación de campanillas vai do cinto do Pucho. Agora toca a Quenda Peliqueiro, outra personaxe imprescindible característica do enredo do Ribeirão. A túa vestimenta está moi relacionada con o nome que recibe. Podes nos ampliar máis sobre isto? Os peliqueiros somos vestidos con pelicas de cabra ovella a cabeza e a cara tamén. Temos un mesmo como peliqueiros proteger o volante. Para iso dispensamos os relatos a quienes se interponen o seu camiño e intercesión. Durante os oficios, por exemplo, dos teatrais de temática relacionada con inquietudes que históricamente afectaron aos povos da zona como a migración de posguerra ou temas satíricos. E tamén lle botamos fogueras agradecidas ao público. Interesante, certamente moi interesante. O que nos destes a coñecer dun enredo ancestral e galego, o enredo de Ribeirão. Moitas grazas por estar aquí. O día de hoxe contarnos tantas cosas interesantes. Grazas a vos por invitarnos. Un placer estar aquí e poder levar a nosa cultura tradicional do enredo a outras partes de Galicia, que tamén teñen un enredo moi interesante. Espero que algún ano nos visitedes e poderán disfrutar en primeira persoa da magia dese enredo ancestral que foi pasando de xeración en xeración. Claro que sí, e invitamos aos nosos seguidores e seguidoras a que tamén acudan a Santiago da Riba a disfrutar da paisaxe, da gastronomía e, por suposto, do enredo de Ribeirão. E ata aquí o noso programa de hoxe. Esperámosnos mañá, á mesma hora e coa mesma pericia de sempre.